O accidente dun autobús escolar provocou un bo susto esta mañá en Ponteareas. O vehículo saíu da vía e quedou ladeado na beira vía. Por sorte, tanto os nenos como a condutora están ben. O autobús acababa de comezar a ruta e a Carauíes Pedro da Auga e só levaba 6 rapaces de entre 12 e 16 anos e a condutora a bordo. Todos quedaron atrapados e tiveron que ser rescatados polos bombeiros. Dado que non se podía sair polas portas de saída normal, no teito ten unha especie de tragaluz do autobús, metemos unha escalera dentro, pequena, e por aí sacamos os rapaces, e depois, como había un pequeno desnivel de 2 metros, 3, puxemos outra escalera para baixalos a beira a rúa, non? O accidente foi na EP 2703, á altura do quilómetro 5, na parroquia de Padróns. O autobús saiu da vía e quedou encaixado, ladeado na cuneta. Que se cruzou con un vehículo que iba un pouquiño aberto e ao saírse un pouquiño, pois nada, ali apenas saes e xa tocas na herba e despois é moi difícil volver a recuperar o vehículo. Por sorte, o accidente non foi no outro sentido, cara a Pazos de Borbén, onde caerían polo barranco. 2 ambulancias estiveron no lugar, pero os ocupantes non precisaron asistencia sanitaria, todos estaban ben. No, nos cando chegamos ali, xa lle preguntamos á condutora que estaba sentada no seu posto de conducción, que os nenos que estaban tranquilos. O autobús estivo no lugar unhas 4 horas agardando o guindastre que tivo que retiralo. A Garda Civil de Tráfico regulou mentres a circulación e fixo as medicións e as comprobacións precisas para coñecer as causas deste sinistro.